que bueno, claro. Si cumplimos, tengamos la sedación, aquí hay mucho material que se puede. Pues primero hay que las goteiras, creo que te preocupa a Micho. Las goteiras es la primera cosa. Porque si chove, a miña avoa tamén, en a última foto, esa que hai un pouco máis grande, a primeira muller do avó. Ah, porque este é o nosa, e o é o seguinte. Identificados, pero non. Tenen que estar ben identificados, pero non. Non está identificado. É o ingeniero de pistola. Sí, sí. É a mesma foto esa que... É a mesma. Esa é a fundación do seminario dos Coros. No ano 29. Despois aquí temos a habitación deles. Aquí naceron todos. Aquí naceron. Aquí naceron, aquí se criaron. Mesma solana, que desde aquí podese ver a Pena Corneira. Tengo una vista preciosa, veis el liñariño. A súa sogra, non, a súa madre política, tiña moitos fillos e non estaba pasando un buen momento. Ela vendeu yo a Oscarrete, que era unha familia de aquí. Ten unha vista preciosa, ademais pola noite, así como... Esta é a Solaina. Solaina, sí. Que tamén... Mira por aí, hombre. Es raro, ¿no? Que no me aparezca en algún momento. Sí, sí, me parece. Tiene que estar por ahí en algún lado.